Bueno, está animado, por a tarde está moitísima xente. Grazas, María Jesús, por esta importante achega en todo o entramado do sonoro. Eu vou a facer un poquinho tamén, aproveito, pois, a publicidade do arquivo sonoro, no sentido de como entroncalo co que acaba de dicir María Jesús antes de pasar a presentar a Xaime. Desde a nosa casa, da vosa, podemos, co ordenador, neste caso no arquivo sonoro, consultar varios proxectos que temos en marcha xa e que podedes escoitar sentados con os vos cascos, a poder ser, ou con un bo aparello. Cito algúns que van entroncados con todo o que acaba de falar María Jesús. Isto estou falando do arquivo sonoro de Galicia. Caligrafías musicais é un deles. Simplemente con que coloquedes caligrafías musicais arquivo sonoro, xa vos remite a páxina. Esa trátase dunha serie de conferencias de expertos sobre patrimonio musical galego. É un proxecto que comenzamos este ano pasado e cada 2 meses sacamos unha das conferencias. Esas podedes consultar. O seguinte é a colección de lousas que antes remitiu María Jesús. Temos unha parte subida, indudablemente, os que permiten tamén o legal, porque hai, ben falou a María Jesús sobre os problemas legais que hai para subir determinados soportes sonoros, o son, porque hai dereitos de autor. Ese é outro tema que tratar, porque non só se trata da propia música, sino se trata dos letristas, o sea, o que sona hai unha letra, eso ten uns dereitos, etc. Entón, a colección de lousas tamén podedes coitar e ver, porque tamén é interesante ver o soporte. Acaba de dicir a información que pode achegar un soporte. O seguinte, voces centenarias, que son voces das nosos persoeiros da cultura e da política, indudablemente que xa, como a palabra dice, voces centenarias, pois xa non están entre nós. Temos máis problemas aquí para conseguir, porque, claro, son 100 anos, contemos que, acabades de ver, a maioría teñen que haber nacido entre 1920 algo, 30 algo, pois non hai moitísimos que podamos conservar, pero en pouco tempo sí que xa empezará a ser moi recurrente. E, por último, o mapa sonoro, que son, tedes un mapa sonoro onde podes, desde sons ambientes, de voces, músicas, todos situados nun mapa. Ese, resumindo así, os proxectos máis importantes. Por lo tanto, os arquivos sonoros, como ben dixo María Jesús, son algo máis que son. Simplemente, se poñemos o foco no soporte, pois temos tipografías, tipos de letra, que podemos traballar neles. Temos as galletas, distintas cores. Que significará? Por que hai distintas cores dentro do mesmo selo? Pois iso implica algo. Isto é simplemente lanzar para os investigadores, ou curiosos. Temos tamaños diferentes, cores, publicidade. Utilizan como publicidade. Tamén tamaños singulares. Estamos tamén falando de fotografías, como ben dixo, grabados, debuxos. Bueno, é un longo, etc. Entonces, para continuar, coa seguinte palestra, Xaime Esteves nos vai a falar de a singularidade dos fondos do arquivo sonoro de Galicia. E tamén vou a facer unha breve reseña do seu, para que sepades, que creo que é suficientemente coñecido, pero convén lembralo. Xaime é doutor en Ciencias de Educación pola UNED, coa tese Aplicación didáctica da música popular galega gravada e editada en España, 1975-2000. Isto gusta a mí porque foi profesor superior na especialidade de musicoloxía e pedagogía musical polo Real Conservatorio Superior de Música de Madrid e de piano polo Conservatorio Superior de Música de Vigo, onde impartiu aulas. Eu fui un dos seus alumnos. Foi galardoado co Premio Fundación Guerrero de Musicoloxía do Real Conservatorio Superior de Música de Madrid polo traballo de investigación sobre a vida e obra de Reveriano Soutullo, traballo publicado pola editorial Alpuerto en 1995. Exerceu no Conservatorio Superior de Música de Vigo, no que impartiu gaita galega, acompañamento e armonía, época na que funda e dirixe a banda de gaitas da institución e publica o libro A gaita no eido da música. Isto era o ano 1987.
Sí, señor. A súa actividade profesional principal é a de profesor de música no IES Álvaro Cunqueiro de Vigo, onde exerceu como xefe de estudios e director, é membro da directiva da Asociación de Gaiteiros Galegos, colabora e asesora a Televisión e a Radio Galega como especialista de música tradicional e participa activamente en distintos grupos de música popular, segue editando o seu blog Educafolk, onde se pode consultar varios centos de artigos e colabora con diversas publicacións e institucións en temas relacionados coa pedagogía e a música galega. Xaime Estévez ten un dos arquivos privados de música galega gravada dos máis singulares, con miles de grabacións de todas as épocas e formatos. Dende o 2022 é membro da Comisión Técnica do Arquivo Sonoro de Galicia. Grazas por... Moitas gracias. Bueno. Perdona, só unha cosa. As preguntas, que eu supoño que algunhas curiosidades, ao rematar, deixamos o tempo que nos sobre, que creo que sí que podemos chegar, para, se queréis facer unha pregunta a cada un dos que participamos, facémoslas ao final, vale? Pues moitísimas gracias, Alejo, pola confianza, Cristina tamén, pola confianza e pola invitación a esta sesión e, ademais, compartila pois, con María Jesús López e con Beatriz Cancela con cos temas tan, claro, a mí particularmente que me interesan e me apaixonan. Ben, a miña intervención vai a ser, bueno, vai a ter outra perspectiva, o que creo que é interesante para todos cambiar, porque son pedagogo fundamentalmente, profesor, e porque a miña investigación con respecto ás grabacións sonoras partiu do interese pola aplicación didáctica ou por ver as posibilidades da didáctica dos fondos sonoros que había no Arquivo Sonoro de Galicia. E digamos que eu lembro que hai casi xa 25 anos, casi, que entrei por aí, por esa porta que estaba aquí, o Arquivo Sonoro, e, bueno, pedín axuda, digamos así, porque partín casi de cero, e, bueno, pois estaba Cristina, e foi unha axuda, esas axudas iniciais que fan que todo vaya mellor despois. E así foi. Por lo tanto, o Arquivo Sonoro de Galicia para min é unha institución que dende sempre axudoume moitísimo, e agora con a exposición de María Jesús López pues comprobei como a outra fonte de información que normalmente acudo pues está aí por algo, porque hai persoas detrás que se preocupan de verdade por mellorar e por ter esa documentación a disposición de todos. Ben. Os documentos singulares, bueno, é un título, é unha excusa, é un título para empezar, non? Realmente, singular para min é que son todos, porque non hai un documento que non sea singular. Como imagino que os investigadores ou os coleccionistas, se lle pedimos que se desprendan de un, pois o puzzle non vai a quedar completo. É dicir que, como que todos os elementos fan falla e bueno, cando pasan moitas grabacións polas más de un, pois claro, ten unha perspectiva maior para detectar curiosidades que poda comentar. Eu vou un pouco a trasladar e a compartir con todos esas portas ou ventás que eu descubrín que a partir dos documentos sonoros depositados en institucións como esta están aí para que podamos traspasalas, para que podamos afondar e para que podamos facer as investigacións ou, no caso da pedagogía, as aplicacións pedagóxicas pertinentes en cada caso, que son, eu diría que todas. Bueno, hai que decir que Arquivo Sonoro de Galicia ten uns fondos non editados, o sea, inéditos, que son quizás a potencialidade maior do Arquivo Sonoro de Galicia. Eu só vou a limitarme a comentar os editados e os que o público, digamos, ten coñecemento. Entonces, para darnos unha idea dos editados solamente, da parte de edición, que é a mínima, pero é a que está en coñecemento público, pois podemos falar de, isto é estimativo, de máis de 2.000 documentos registrados, con 7.000 registros únicos e máis de 3.000 grupos e artistas, editores distintos. Isto é unha estimación e orientación para saber o que estamos falando a nivel de Galicia, claro. Ben, unha das cuestións que cando eu empecé a investigar foron saindo pouquísimo a pouco, isto non ten ninguna orde lóxica, digamos, nin de importancia. É como unha tormenta de ideas. É
é a cantidade de apartados, falaba das ventás, que cando un accede ás grabacións sonoras pode apoiarse nelas e pode profundizar o dito outro xeito, a utilidade dos fondos sonoros en cuestións de todo tipo. Non teño que explicar nada, de cada unha destas apartados poderíamos facer unha ponencia de cada un deles. Simplemente vou enumeralos ou comentar que, por suposto, a emigración nos fondos sonoros, tanto dos que poden vir desde fora ou poden facerse cara a fora, pois é unha fonte de información importantísima para poder entender mellor todo este fenómeno crucial na historia de Galicia, por outra parte. Vale, salió aí o pop, é dicir, se queremos estudiar o pop galego, pois tamén temos donde facer unha carpeta distinta. Jazz galego, hai menos que outros xéneros, pero hai jazz galego con temática galego a día de hoxe para facer outra. Por suposto, as gaitas de percusión en Galicia que ocupan un lugar importantísimo, en ese caso sí que proporcionalmente cuantioso. Bueno, salía aí o punk, como pode ser o rap, todos estes hai elementos galegos que son susceptibles de profundizar e de facer monografías sobre eso sin problema ningún. Depois hai anécdotas, por exemplo, as agrupacións de corda pulsada, que no norte de Galicia, na Coruña, en Ferrol, pois hai máis tradición, en outras zonas menos, pero aí están nos documentos sonoros para situálos geográficamente, para situálos cronolóxicamente e para darse conta das curiosidades. Por exemplo, pois eu non sabía o da Noite das Pepitas, para moitos de Ferrol será algo moi normal, pero para os do sur, o das Pepitas, eu tuve que saber, non sabía que era a festa que se fai con este tipo de agrupacións de corda, medio tunas, pero máis non universitarias, senón populares, polos balcóns das rapazas que se chaman Pepas ou Josefas, bueno, a Noite das Pepitas. Bueno, unha anécdota que sale dese coñecemento dese tipo de agrupacións. Por suposto, todo o que coral, bueno, Beatriz vai a falar despois dos sordeóns, pero o mundo coral en Galicia e as grabacións asociadas é un mundo absoluto. E dentro das agrupacións corais podemos facer diferenciacións e estar aí dándose conta da riqueza patrimonial das grabacións na historia de Galicia respecto aos coros. E, por suposto, acceder a ese repertorio propio e incluso a moitas versións de moitas obras. Curioso tamén, pois as agrupacións infantís que van saindo nas grabacións. Non hai demasiadas, pero sí hai un corpus de grabacións infantís moi curiosas que tamén nos poden achegarnos a ese mundo da participación infantil en agrupacións e as grabacións que sempre solen ser, claro, as grabacións son fotografías sonoras e de agrupacións que lles vai tan ben, digamos así, que se permiten facer unha grabación. Por lo tanto, é como unha punta dun iceberg cultural, é dicir, hai moitísimas agrupacións que non chegan a gravar e outras que sí, que son as que forman parte desta historia. Chegamos ás bandas de música, que depois Beatriz tamén comentará, tunas universitarias, por suposto, e depois todo a orquestas sinfónicas, agrupacións de cámara, aí teño folk instrumental, o mundo do folk que parte en Galicia, sobre todo a partir dos anos 80, e que hai moitas variantes, de folk vocal mixto, masculino, femenino, instrumental, en fin. Hai un corpus de grabacións de música antiga pois considerable, apoiado por toda a tradición que temos en Galicia da música medieval. Inclusive podemos tamén profundizar na música do cine, hai xa exemplos na música en Galicia. Bueno, o mundo das compilacións é increíble, hai moitísimos discos, moitísimas edicións discográficas de compilacións e iso tamén nos pode levar a un estudio moi interesante sobre que se considera, por exemplo, música galega en cada momento. Aí está, para o seu estudio. E iso vai mudando, por suposto. Non é igual unha compilación de música galega no século XXI ou agora mesmo que hai 20 anos. E iso tamén nos pode dar moitísimos datos de evolución do que se considera música galega, do que permanece, do que se incorpora, etc.
Hai música religiosa tamén con raíces galegas, ou ben porque pertenece a arquivos que están en Galicia ou por compositores que son galegos. Por suposto, informantes, falamos antes deste patrimonio de Doro Cesúba, de todos os compiladores que teñen grabacións. O rock galego, co Bravú, famoso, en fin, o fol femenino me saiu 2 veces, me parece, e orquestras de verbena, pois que non digamos nada, as grabacións das orquestras que hai en Galicia que forman tamén outro mundo. O que quero trasladar con isto é que cada unha destas palabras ou destas terminoloxía que sae é un mundo en sí mesmo. É dicir, é posible investigar. E iso é gracias a que temos un arquivo sonoro, gracias a que temos uns documentos sonoros que nos van a permitir, digamos, cando sea, salvando de que non se estraguen as cintas, sobre todo, non? Pois acceder a este tipo de información e aí está, non? Bueno, isto tamén é estimativo. Isto só vale, digamos, como o dibuixo do que é a historia da grabación sonora e os registros de grabación que pode haber no Arquivo Sonoro de Galicia como en calquer outro arquivo, diría eu, o que é o dibuixo. Porque, efectivamente, desde o principio do século XX empeza a haber edicións sonoras, eso vai increcendo hasta a Guerra Civil, lóxicamente. Depois hai unha época oscura, aí para todo, para a economía e para a discografía tamén, que só se recupera notablemente a partir da década dos 50, 60, e chega ao máximo, digamos así, en soportes sonoros físicos, no que na década dos 80, 90 e principios do século XXI, pero que tamén os soportes físicos, se falamos de soportes físicos, van a caer. Que pasa? Ahora mesmo acabamos de escoitar a María Jesús López falar da importancia de recuperar todo o que é digital, porque a difusión xa non é só grabación en soporte físico, sino que hai outros canles que de algún xeito interesa captar ou conservar, porque senón vamos a perder a perspectiva do que é a historia do sonido e da grabación sonora. Se vamos a soporte, isto tamén é estimativo, soportes, por suposto, a maioría que hai son CDs, porque coincide tamén ca estoupido maior de edicións sonoras, e, por suposto, hai LPs de vinilo, hai cintas, hai singles, hai DVDs, e a gran apartado de lousas que realmente é un absoluto privilexio poder contar con elas e telas digitalizadas. Eu hai pouco tuve que facer unha ponencia sobre Rebelión Soutullo e demais, e ter a nosa disposición esa digitalización de exemplos que podes descargar e que podes usar e que podes comprobar e que podes compartir. Realmente é un privilexio que os que vimos de cando non estaba eso, pois claro que o temos que valorar. Ben, vou agora poñer algúns gráficos. Isto o fixen non importa os datos numéricos, importa o que vou a decir, e este gráfico ilustra pois esa capacidade que ten os documentos sonoros de darnos información para un estudo de diversos aspectos. Por exemplo, no caso dos instrumentos musicais que participan nas grabacións, eu, como pon aí, fixen ese estudo hai algún tempo sobre 700 grabacións, que eso tamén influe o tempo, digamos, o marco temporal que uses, non é o mesmo o de antes, non? É o mesmo coller a música galega ahora mesmo os últimos 25 anos que collela pois hai 50. Pero, bueno, en todo caso, o que me interesa aquí é trasladar os datos tan importantes que teñen as grabacións asociadas, os metadatos, como queramos chamarlle, pero que nos permiten estudiar aspectos máis concretos da música e de outras partes que non son musicais. O caso dos instrumentos, un caso claro. Vale, aí saen datos que todos podemos presumir. A gaita. A gaita é un dos instrumentos máis empregados, sí. Depois sale o tema da guitarra, que mellor non é tan evidente, pero aí está. A guitarra tamén é moi empregada en todas as súas variantes.
E depois podemos tamén profundizar e ver cousas como, por exemplo, que hai instrumentos non galegos que se meten na música galega a través do folk, como pode ser o berran, ou como pode ser os whistles, ou como pode ser o buzuki ou o darbuka. É dicir, hai unha posibilidade de análise e de coñecemento a partir dos documentos sonoros, non por unha opinión calquera, sino por os documentos sonoros que nos levan, que nos traen datos asociados como son estos. Aí están recollidos os datos explícitos, me refiro, os datos que o propio soporte dá na información. Evidentemente, eses son os datos que saen aí. Porque, claro, se un especialista colle cada grabación e empieza a poñer os datos que non veñen, pois, o mellor salen outras cousas. Pero aí os datos que eu podo ler e que eu traslado a esa historia. Ben, quen fala de instrumentos, pois pode falar de outro apartado de música, as formas musicais, por exemplo. Que formas musicais saen nas grabacións? Pois, bueno, tamén sale un dato que podíamos todos presumir, que é o das muiñeiras, non? Efectivamente, a muiñeira é unha forma musical omnipresente no que podemos chamar música galega e aí está, non? Salen a maioría. Pero despois salen outras como a foliada, jota, alborada, pasodoble, bandeirada e tamén o que comentaba antes, se van colando formas musicais que non son daqui, pero que van tamén como a giga, non sei, bueno, iba a dicir a polca, pero a polca xa está establecida hai moitas décadas como dentro da música galega, como unha máis. É dicir, que se nos dá tamén eses datos que en este caso nos permiten estudiar pois, as formas musicais dentro da música galega. A literatura e a música, por suposto, está totalmente vinculada, non? Entonces, en outro estudio que fixen unha ocasión, pois, quixen saber cales eran os escritores e a poesía máis empregada na música galega. Pois tamén destes documentos sonoros sae pois algo que tamén está claro, que Rosalía de Castro é a poeta neste caso, que máis empregada na música galega, a que sigue Celso Milo Ferreiro. O caso de Rosalía de Castro tamén, bueno, é curioso, Negra Sombra, por exemplo, é a peza máis gravada, que salen máis edicións da música galega, pero aínda sen Negra Sombra, Rosalía de Castro mantería esa primeira posición de máis empregada, máis inspiradora para a música. E despois toda unha serie de autores, que todos, está aí Federico García Lorca, que cos seus poemas A cidade de Santiago pois sae en diversas grabacións, entonces, bueno, pois tamén ten o seu sitio, e depois outros músicos, como digo, se movemos o espacio temporal, pois poden salir outros, meterse algún máis, pero vamos, Rosalía de Castro e Celso Milo Ferreiro me parece que van a seguir estando aí polo momento. Os compositores da música galega tamén, se collemos un espacio temporal determinado como este, pois nos sale compositores como Pascual Veiga, lóxicamente, Pascual Veiga co himno e co Alborada, pois é lóxico que este aí, e depois nos van salindo outros históricos, como Xoán Montes por a Negra Sombra, outros, Roselio Groba, por exemplo, que sin ter unha peza, digamos, como é o caso dos Montes, non? Que faga que salgan moitas edicións, sin embargo, ten moitas composicións que salen en grabacións, Prudencio Romo, dos Tamara, unha composición para gaita como Roselio Leonardo Bouza, en fin, van saindo nomes de persoas, de compositores, en este caso, moi empregados na música galega. E se vamos aos grupos, pois tamén se poden, a partir das edicións discográficas, pois tamén podemos sacar conclusións. Anaquiro, por exemplo, Anaquiro publicou discos, LPs, cintas, todo o que fixo falta, non había ano que non fixera varias cousas.
entonces ten moita discografía editada. Ni máis ni menos. Eso, que teña moita discografía editada, pois, quere dicir, pois eso, que teña moita discografía editada, e despois outro análise, pois, o mellor é a difusión, o gusto, pero está claro que a historia da discografía galega, pois, ten nos seus discos unha parte máis que significativa. E depois, bueno, temos a Milladoiro, que é un disco, tamén un grupo que todavía está con nós como tal, editou seguido. Suso Bahamonde, que desapareceu no ano 2000, pero por eso en este lapsus temporal sale, porque realmente fixo moitísimas edicións en finais do século XX. Outro grupo que sigue con nós actualmente é a Roda, a Quenya, Fuxan os ventos, a importancia que teñen, grupos que desapareceron como Muxica, Son a Lúa, Amancio Prada, que todavía sigue con nós por aí, outro grupo que estivo como Socalomas, Araivas, en fin, que van saindo dos documentos sonoros moita información que nos pode axudar a comprender mellor o panorama da música en Galicia e a importancia, en este caso, dos grupos, de uns con respecto a outros. E se queremos temas xa por ir a outra parte do coñecemento, pois se queremos incluso ver que santos son máis empregados na música galega, pois tamén podemos investigalo. En esta investigación a mí me saía que San Benito era o máis empregado, pero hai outros como San Roque, San Xoán, San Señor da Guía, San Xusto. É dicir, eso quere dicir que hai moitos temas que usan ese santo na súa denominación. O que nos leva a pensar que detrás deso hai unha romería, hai festas, hai unha extensión en Galicia dese fenómeno e, bueno, pois é un dato interesante. Na Galega colaborei en algúns programas que chamamos Santa Gaita, por exemplo, que se trataba deso, de coller o tema do santoral e ver que temas nos habían levado a esta cuestión. E máis cousas que podemos sacar dos documentos sonoros, a toponimia, por suposto. É dicir, a música popular, sobre todo, está moi asociada ao espacio. Entonces, hai moitísimos discos, temas que teñen que poñerlle algo do lugar respectivo. E a información explícita que hai nas grabacións leva a comprobar o que a lo mellor sabemos ou intuímos. Santiago é o sitio que máis se nomea, e despois as cidades galegas todas, e depois hai lugares que por unha peza, por exemplo, a Muñeira de Chantada, que é a peza instrumental máis grabada da música galega, pois sale aí, chantada por ese tema. E, bueno, vemos aí cousas, as mariñas, tamén hai cancións determinadas que fan que estén moi nomeadas na música galega. Camariñas, por exemplo, a canción de Camariñas. E iso nos leva, a comprobar como a música e o espazo están plenamente unidos, como podemos facer un mapa, en este sentido, un mapa de temas da discografía ou da música galega, con moitos dos discos ou da discografía que aquí se fai. Incluso, se queremos, a toponimia de fora, é dicir, como se mete aos outros países na música galega? Pois aí temos que Portugal, o caso de Coimbra, pois están aí moi presentes, pero tamén, La Habana, por suposto, La Habana, o lugar que se estrenou Negra Sombra o himno galego, pois casi forma parte da historia de Galicia, por suposto. O tema de Irlanda, por suposto, Argentina, Lisboa, é dicir, que haxa esa relación de países, pois quere dicir que nos documentos sonoros tamén se van deslizando estas temáticas, non? Se collemos o ciclo do ano, por exemplo, pois tamén podemos comprobar en esa relación explícita como diversas partes do tempo do ano, do ciclo do ano, das actividades agrícolas, neste caso,
pois se van tamén, teñen relación cos documentos sonoros que podemos manexar. E, por suposto, si queremos, coa historia tamén hai relacións a veces pois moi evidentes. Bueno, Rosalía de Castro como personaxe histórico, por suposto, que decíamos antes, pero tamén hai moita música que alude a Afonso X, o tema de María Soliña, a muller de Cangas condenada pola Inquisición, co poema de Celso Emilio Ferreiro que foi posto moitísimas veces en música, Federico García Lorca, por medio, como comentei antes, a cidade de Santiago, os poemas, o propio Camiño de Santiago, a emigración, claro, e depois feitos puntuales como a morte de Curres Enríquez, que sale por aí en algún documento, ou incluso a batalla de Ponte Sampaio. Quer dizer, que a historia tamén pode botar man dos documentos sonoros, porque os documentos sonoros están relacionados ca historia dun xeito habitual. Se falamos de singularidades, o dixen ao principio, o Arquivo Sonoro de Galicia, a colección de lousas, e que esas lousas, parte delas xa estén a nosa disposición para a súa consulta digitalizada, é algo importante e que, desde logo, susceptible de todavía ser moito máis usado. Por exemplo, no ámbito educativo está claro que sí que podíamos propoñelo como un punto de partida para calquer temática sobre a cultura galega dende as grabacións sonoras primeiras que se fixeron, porque hai, ademais, en esas lousas hai relacións evidentes con a emigración, ca literatura, o que estamos falando ahora, que se pode facilmente usar para ter eses documentos como un material pedagóxico. Falou antes Alejo de que ahora se están facendo moitas iniciativas no Arquivo Sonoro de Galicia que xa non son soportes físicos. No seu momento, esta colección das nosas voces foi moi importante porque deixou para a historia unha serie de grabacións importantes, de homes importantes para Galicia que xa non están con nós e que podemos, sin embargo, ter unha referencia, en este caso, de edición libro-disco. Ben, e cando accedemos ou cando vemos un disco, unha grabación, digo disco, grabación sonora, a singularidade, se queremos seguir con ese término, o curioso, por onde ven? Bueno, pois pode vir simplemente polo tipo de soporte. Por exemplo, tuxen aquí porque esta cinta, este paquete, digamos, é de unha cinta doble. Vale? É un paquete que ten dúas cintas e que están aquí grabadas. Vale? Isto é un homenaxe a Celso Emilio Ferreiro que tamén hai en LP. Vale? Bueno, este pode parecer unha tontería, pero realmente eu só coñezo esta e o que se fixo con Xabarín, que usen este soporte doble, así tan curioso. Vale, pois nada, pois é unha curiosidade que a mí me chama a atención, pero porque se fixeron poucos. O mellor non era moi práctico facer así, ou era máis costoso, porque a veces facer algo así tan especial, ao final, ten un custe maior. Bueno, pois claro, a singularidade, cando dunha edición discográfica, pois pode vir por aquí, porque simplemente o soporte ten algo especial. Isto, pois é algo especial, sí. Algo especial, non, a verdad que hai moi poucos así. Unha tontería, por exemplo, este disco de Chouteira do ano 2000, alguén se lle ocurriu meter un parafuso aquí. Eu, cando chegou a min, dixen, que fixo esta gracia? Pero non, que o teñen todos, o sea, está editado así, con ese parafuso aí no... Aí, vale. Isto é unha curiosidade, pero que forma parte de, bueno, pois temos un instrumento musical, un idiófono e unha carátula de CD. Bueno, pois é curioso, vale? A curiosidade do soporte non deixa de ter... Teño que confesar que eu milito nun grupo de música tradicional, anos despois,
tiñamos o disco que se chamaba Pedra Moura e metemos 2 pedras aquí tamén. Vale, foi unha copia. Vale, pois isto é outra curiosidade que estou falando dos tipos de soportes o que nos poden levar a certas curiosidades porque son soportes que ao mellor fixeron en un momento dado por alguna circunstancia, pero non tuveron unha réplica constante, eso non foi a maiores. Outros, por exemplo, este que é máis actual, este libro disco de itinerarios históricos musicais de Celanova, vale, pois é unha idea de ouvirmos sobre os itinerarios musicales aplicados a un lugar, con este mini CD aquí. Bueno, pois é outra cousa así peculiar, que tampouco se prodigou, vale? Entón, bueno, ves cousas editadas que depois dices, bueno, pois isto é curioso dentro da edición discográfica porque hai moi poucos. Entonces, convírtese cos anos, e ca perspectiva, pois nunha curiosidade. Bueno, outro tipo de singularidade pode vir porque, por algunha razón, son primeiras edicións. Entonces, por exemplo, a que máis me interesa enseñar, que seguramente Beatriz vai falar algo deste tipo de cousas. Esta é a primeira grabación en Galicia dunha banda de música popular, porque o Batallón Mérida de Ourense grabou nos anos, creo que 30 por aí, en Lousas, e uns anos antes grabou tamén a banda municipal de Vigo, pero popular, esta de Guláns. Entón, bueno, hai moitos, este disco deberon facer, porque en todos os sitios está, en todos os sitios de discos de vinilo de Galicia, é raro que non haxa a disposición. Bueno, pois é unha primeira edición que ten unha singularidade en canto que unha primeira edición dunha banda de música popular. O das primeiras. Depois está, por exemplo, hai discos que forman parte dun inicio histórico, como este, por exemplo, A Roda, este disco tan premiado da crítica galega. Fixados, este disco da Roda popularizou temas como O Gato, O Andar Miudiño, O Pousa Pousa. O sea, en este disco está o inicio da popularización desas pezas que son imprescindibles hoxe en día para calquer celebración con música galega. E foron eles os pioneiros. Este grupo sigue, inda que sigue, bueno, pois con xente xa nova, de aquí, eu creo que des que están aquí ningún sigue, pero, bueno, forma parte dun disco importante para a historia de Galicia, non? E despois, bueno, por exemplo, non me digades que este disco de Los Tamara, do ano 74, Miña Galicia Verde, dai 50 anos. Non me digades que isto non é adiantarse ao futuro, entre outras cousas. En pleno franquismo, o sea, estaba, fixadevos, e aquí está tamén Rosalía acompañada e estes temas de... Bueno, pois é un disco que cando vexo digo Miña Galicia Verde no ano 74 eran uns videntes Los Tamara, non? Cantando en galego e todo o demais. Ou tamén este disco de Andrés Lapique do Barro, o ano 70, cantando en galego e dicindo que hai que cantar en galego porque o galego non se usa. Bueno, que fora familiar dun militar, creo que axudou algo. Pero realmente tamén é unha referencia do pop galego do momento que curiosamente estaba contrarrestando un pouco o movimento de Voces Ceibes, que era de protesta política. O pop galego pois era ben visto polo franquismo, no sentido de que non tiña temática que lle molestaba, máis alá do uso do idioma, que se focaba ben, pois tampouco parecía que molestaba, ou eso parece, pola época. Teño aquí outro do pop galego de Bernardo Sosé, así, cunha firma. Bernardo Sosé o coñezo, estuvo na Roda un tempo. Pois Bernardo Sosé me comentaba
que cando empezou a cantar de novo era mal visto por Voces Ceibes. Non estaba ben visto que houbera un popeiro que cantara en galego con temas intrascendentes. Bueno, aí está. Son curiosidades que van máis al lado. Neste caso non é polo soporte, sino é polo que significan, non? Ou, por exemplo, estas edicións de La Pandilla, é unha edición nacional que ten corpiños eitos o de Juan Pardo, que era un dos produtores, non? Bueno, pois tamén é algo curioso, como tamén este disco LP de Santalices da Zanfona, que no seu momento, no ano 76, pois tamén foi un referente importante en todo este instrumento que se estaba a recuperar en Galicia. E, bueno, remato xa, porque xa que estou enseñando, pois en os ventos xa non digamos, non? Bueno, son edicións, primeiras edicións importantes. Eu, como digo, collo calquera cousa e para min é singular. E agora vos vou a comentar elementos peculiares. Fixadevos, ese disco que hai aí da Coral Polifónica Casa Blasca de Vigo do ano 64. Bueno, resulta que ten pois unha banda de gaitas de nenas. No ano 64. Bueno, eu, que son gaitero de toda a vida, ahora xa se sabe, este episodio xa está investigado, pero daquela non se sabía tanto. Estas son as meniñas da Saudade, de Ribadeo, que todavía viven, en fin, no 64 eran as meniñas, que tiñan un grupo que tuvo certa sona e que, sin embargo, non grabou. Non grabou, por eso non a coñecía. Non grabou, que aí tamén é un xeito de comprobar como a fotografía sonora, a grabación, é un xeito de pervivir no tempo do máis, non? Non gravaron e, en cambio, temos unha fotografía estupenda que sí constata a súa existencia, a súa presencia, a súa importancia. Vale, outra cosa que podemos concluir é que os documentos sonoros, as edicións, nos dan unha información complementaria a veces importantísima, como esta que indirectamente os de Coral Casablanca de Vigo non se imaginaban que esta portada daba unha fonte de información dunha gran importancia para, en este caso, para un capítulo da música tradicional en Galicia, un capítulo que é unha especie de... é algo que pasou, isto non sería máis normal hasta 20 anos despois. O sea, solo nos anos 80 empezou a haber bandas de gaita en Galicia. E con mulleres así solas, pois non sei, pois nos anos 90, 30 anos despois. Quero decir que son cousas que tamén a través da edición discográfica un pode chegar, non? Bueno, aquí teño un exemplo de Voces Ceibes, non? Importante, este episodio da música galega, que estes discos. E outro episodio, por exemplo, importante, bueno, o do Contacontos de Joselín, que fíxose moito en Lousas, tamén. Hai un monográfico feito por Obismos moi interesante sobre Joselín, que foi alcalde de Bayona, foi un persoeiro importante en Uruguai, fundando o Centro Galego do Valmiñor, etc. E foi, en Obismos, na edición que fan, foi o primeiro monologuista, considérase, en galego, non? Moi ben, e teño aquí outro que, por exemplo, a banda de Lugo coa súa sección de gaitas, estes discos do ano 63. Isto realmente é outra imaxe para a historia, porque o repertorio de banda de música con gaitas é algo que eles tiñan como algo normal xa nos anos 60 e que presumían deso, non? E estes registros sonoros pois están aí para a historia, para recuperalos, porque agora empezase a combinar tamén as gaitas cas bandas de música máis que antes, pero es que xa se facía hai moitos anos. E aquí está a fonte onde podemos beber. Bueno, ese xa o comentei, verdad? E estos son botóns de mostra, de verdad que non é que son botóns de mostra iba a decir eu non sei, que non son que podería seguir indefinidamente, o sea, por exemplo, isto é unha curiosidade.
un trío de armónicas de Pontevedra, non sei se o coñecedes, que nos anos 80 grabou, hai un LP, hai un LP, grabou, hai unha versión moi interesante de Negra Sombra, cas armónicas. Este tipo de grupos non volveu a gravar nada parecido, é algo moi curioso e que tamén, gracias á grabación sonora, podemos ter aí para a historia e para comprobalo, non? E, bueno, efectivamente, falando antes con Beatriz, poden haber elexido grabacións para escoitar, e, dado que o tempo era limitadísimo, pois non trouxen grabacións para escoitar. O sea, non considerei que non iba a haber tempo. Ao mellor si podía haber, se fixera así audicións moi breves, que é unha idea boa neste contexto, pois si podía ser. En todo caso, a posibilidade de acceder a documentos digitais eu o fago bastante, e teño que dicir, por exemplo, que o Arquivo da Biblioteca Nacional me sirve moitísimo para situarme, para saber as grabacións que hai sobre unha temática concreta. No caso das lousas do Arquivo Sonoro de Galicia, pois tamén, como comentei, tamén me serviron moitísimo para facer exemplos sobre tipos de música galega desa época. E, en fin, pois un pouco quixen trasladarvos, e non sei se o conseguín, pois que cada grabación en sí mesma é singular. Aquí teño dúas cousas que non enseñei, pero, evidentemente, agora hai DVDs, hai outros soportes, non? Este é un DVD de Juan Durán de Alborada de Noite e Luz. Hai outros soportes que se van metendo. Hai edicións moi distintas, traballadas, como esta da Central Folk, que nos permite ter un libro, pero ter tamén rexistros históricos sobre a temática. E edición sonora, por exemplo, o libro disco en Galicia tamén ten un sitio importantísimo, xa. E a edición sonora se conforma de toda unha serie de soportes e de grabacións que nos permiten achegarnos a moitos ámbitos do coñecemento e da investigación. Eu creo, para rematar, que no meu campo, que é a pedagogía, as posibilidades que hai son infinitas, ou casi, ou moitas, e que sí que é unha sorte poder contar con o Arquivo Sonoro de Galicia, cos arquivos de son, e con esa referencia, e se hai, por exemplo, non hai xente que este sensibilizada frente aos arquivos sonoros e a súa utilidade, pois teremos que seguir convencéndoos de que non é así. Non sei, as preguntas as deixamos para o final, non? E entonces, pois, se non... Ahora diría se hai preguntas, pero as deixamos para o final, e se alguén quere preguntar algunha cosa sobre esta cuestión, pois, eu encantado. Moitas gracias.